Capitalismo, ahorro y trabajo duro. Dicía esa inadmisible, non, un aliado terrible, cualificaba. Sí, no, a ver, é que Sánchez non estuvo especialmente fino nesta cousa, a ver, porque a base ao final tes unha base, ao final quen paga a base é Estados Unidos, non a pagas ti, o sea, basicamente quen a sostén e a mantén é el, entón dicirlle que non é casi un acto de pois, agresivo. O presidente de Estados Unidos dixo unfriendly. Non é neutral. É un acto absolutamente inamistoso. Inamistoso, no, claro. Efectivamente, porque é unha cousa que primeiro que está pagando el. Si dices que é cousa miña que che deixo che presto outra cousa, pero outra Claro, cousa porque que deles. Porque a xente quizáis que nos ve, que non sabe, falamos de que o goberno español dixo que non lle iba a prestar, ou non lle iba a prestar, non, porque son de Non lle iba a permitir. Non lle iba a permitir empregar esas bases de Rota e de Morón que están en territorio español, andaluz, pero que son bases é que do exército norteamericano. Que pagan por elas e teñen unha serie de, bueno, E ademais o principio de ter bases fora do país é isto, que tú tes as bases para podelas utilizar según a túa decisión. Bótalo fora, acaba Se non, claro, se non o máis fácil é dicirlle que abandonen as bases, que se marchen, non? Sí. Porque, lóxicamente, as bases son para facer a política do país que ten as bases, non? Lugares, Tamén claro. creo que se quentou un pouco a boca porque non fixo os números. España, o saldo comercial é moi favorable a Estados Unidos. Sí. O sea, é que non, Estados Unidos exporta moito máis que importa de Claro, España moito pero, máis. o sea, si se rompen as relacións, que salen perdendo son eles, é dicir, non son a nivel global, é dicir, non. A outra cosa que afectan unhas empresas concretas, determinadas, A sectores determinados. Sí, a oliva negra, a mítica oliva negra, ou algúns sectores que falle aranceis xa específicos pa ela, que só se producen en España, non? Es que eso podría facelo. Entrando Pero claro, al final é que non hai comercio entre estados. Os comercios son entre empresas. É dicir, se ti a unha importadora non lle deixas importar un produto bo, de calidade, bo precio, se non, non che importaba. Si os americanos che importan é porque o teu produto é mellor que os dos demais e máis barato que os dos demais ou de mellor calidade que os demais. A que estás perxudicando é as importadoras americanas e seguramente o público americano. E non só son olivas, que hai moitos componentes de automóvil e moitas cosas así que afectan a empresas. Xa falamos cando A ver, é un discurso, houbo un clave interna, non buscou azuzar a pelexa con Trump, o sea, non buscou. No, porque non pode. Bueno, pero non buscou. Tamén podía usalo como para polarizar aínda máis o país internamente. Claro, sí, porque Te digo que non el sempre fala en clave interna, sempre fala. Sí, por eso, en clave pero interna, non fixo un chamamento aos países así, seguramente algúns países europeos tamén. Sí, sí. Andan con el ou así, entonces non fixo un chamamento crear un foro, un debate ou así para de esta cosa, non, sino en clave interna e efectivamente o non á guerra. Cuidado con non á guerra, supoño que o fai a ver si pillan un renuncio ao PP, si o fai caer na trampa. Claro, que esto ten que esto, cuidado que claro. Moitas veces caen na trampa ou déixanse levar por cosas e caen na trampa, xa porque se caíron máis veces. Entonces, eso é a lógica a ver como responden eles, porque tampouco estuvo especialmente agresivo hoxe, é dicir, non. No, certamente tivo un ton como máis ben baixo, non? Non tan Sempre que fai este tipo de intervencións fala en plan buen niño. Como moi contido, buen niño, non? buen niño. Sí. Sí, pero fixo un discurso, efectivamente non entra nas raíces da guerra, que son complexas, non sei tampouco si a solución de Israel e Estados Unidos é a mellor solución, é dicir, que eso tamén habría que discutir un pouco tamén, sí, porque se non hai formas máis diplomáticas de arreglar estas cousas, porque senón aínda que o régimen dos ayatolás sea así, é un réximen con 100 millóns de personas que se alborota todo. Ese é o tema de fondo que non se pode evadir esto utilizando botando man da retórica. É dicir, este é o tema de fondo, non? Claro que é o tema de fondo. Ademais están xogando a alborotar todo Oriente Medio, porque están bombardando todos os países. Normalmente dicen que é un erro, pero que é o que buscan, entre outras cousas, primeiro, meter en problemas os Emiratos e outros países así, que son países que viven do comercio, que viven do turismo, que son países como moi modernos, e claro, eso xa o estamos vendo cos os españois que viven alí, que tuveron que escapar de mala maneira é dicir, claro, para un país que viva deso, eso estropelles todo dices, cuidado, estás facendo un sitio turístico con cruceiros e cosas polo estilo, é un sitio altamente inestable. Pero Entonces, os Emiratos están que os gobernos dos Emiratos, que son os dictadores dos Emiratos, en realidad están que se suben polas paredes claro, polos porque ataques, eh? porque lles, e entón o que queren é que esos países presionen a Estados Unidos que esté quieto e dous, levantar as minorías chiís que hai nesos sitios, porque en Kuwait hai minoría chií, en Arabia hai minoría chií, en Bahrein hai minoría Moi importantes. chiís. Claro, e esos chiís non se van, o goberno son minorías sunitas e o pobo é chií, seguramente tamén buscan que se levanten como contra os gobernos e que lle alboroten todo, o que busca é alborotar todo aquilo. Vendo no momento no que estamos, coa situación aberta, porque certamente está a situación moi aberta, que vai pasar con España? É dicir, que vai pasar sobre todo con Sánchez, co goberno español a partir deste momento? O que di Roberto é correcto, é dicir, que vai tomar postura, pero cuidado, o fantasma que voa non é son as relacións, non é as relacións comerciais, que repito, que son favorables a Estados Unidos, é que Estados Unidos e Israel empecen a apoiar a Marrocos. Por exemplo. Eso é o fantasma. É o que non se di nunca, Que nadie se debilite a nosa posición claro, no norte de África. Nadie o dixo, claro. Nadie o dixo. dixo, nadie o explicitou, pero creo que é o fantasma que está voando sempre, é dicir, que de feito é o principal aliado deles nestes momentos. Marrocos e Israel lévanse moi ben, desde os acordos de Abraham, e de Estados Unidos e Israel, e o problema que podía ser que as bases quitarlas de aquí e levalas pa lá. É dicir, a cuestión agora mesmo pasa polo que acontece en Irán, en Israel, pero ten todas estas ramificacións, digamos, que nadie as dixo. É o que máis Cuidado, pode ninguén as dixo, pero eu creo que están flotando no aire. Cando pensamos, estamos pensando sempre neso. Que pasa si de repente se afeita para arriba, aí é problema voso, arranxádevos vos, ou que incluso que azuce algún tipo de cosa, ou se hai algún tipo de, non de invasión, pero sí que disturbios ou fenómenos deste estilo, de estabilización, digamos, da zona, non? Sí, O goberno, ademais, incluídas Canarias ou cosas polo estilo, que te amenacen con eso. É probable que haxa que se produzcan este tipo. Claro, non digo que é probable, digo que está latente, non digo que vaya a facer, pero aí, é unha amenaza que está aí. Con Marruecos é evidente, o sea, sí. É dicir, a contradicción chega ao punto de que hai xente que apoia a Rusia frente a Ucrania. Por tanto, claro, é moi complicado isto manter unha posición común cos aliados europeos e manter ao mesmo tempo a posición cos teus socios internos que están, algúns deles, non todos, a favor de Rusia no conflicto de Ucrania, que están en contra de calqueira apoio a Israel, que están pedindo que se rompan as relacións diplomáticas con Israel. Claro, é moi difícil manter dúas posicións que son absolutamente contradictorias, non? E non só cos socios. E iso a que leva? A parálisis. Non só cos socios, con el tamén, que el sostense, digamos, ten un discurso que favorece, digamos, a unidade da esquerda e todas as cosas que lle favorecen el moito, está basado neste tipo de políticas. E tampouco ten moito marxen, a verdade sea dita, porque por un lado, si se volve moi occidental, cómeno pola esquerda, si se volve moi do outro, cómeno os socios, entón, os socios, digamos, europeos, non? Entón, ao final non ten unha postura fácil. Exactamente iba, porque hai que conxugar, digamos, a cuestión dos socios interna, non, en España, coa posición tamén europea. De feito, Sánchez apelaba a esas relacións comerciais entre as ameazas de Donald Trump a que eran negociacións ou acordos e tratados a nivel europeo, non simplemente de Estado a Estado. Cuidado que nos seus socios tamén hai partidos que non teñan a mesma visión que el quero dicir, Junts, por exemplo, non ten a mesma visión que el sobre Israel, no, claro por que exemplo. No. E o PNV en algúns temas tampouco. E o PNV tampouco entonces cuidado, sobre todo en política exterior. É moi difícil despois, Claro, porque ten socios de extrema esquerda e ten socios esto moi conservadores, como é o caso de Junts ou como é o caso do PNV. Es que en política internacional teñen visións absolutamente distintas, claro, é que isto, é dicir, manter eso na política interna a base de equilibrios é moi complexo, manter eso na política internacional e máis nunha situación de conflicto aberto como a que se está producindo é moito máis complicado. Sí, porque, por exemplo, Junts levase moi ben, tiña boas relacións con Israel, sempre tuvo boas sempre, o sempre partido, igual que o nacionalismo catalán, incluso as partes de esquerra, que non, por cuestións históricas ou polo que sea, teñen boa relación con Fixarvos, no paraguas, Francia conseguiu apoio xa por o seu paraguas nuclear de países tan variados, o sea, está onte leía que estaban Holanda, o sea, os Países Baixos, Bélxica, Suecia, Dinamarca, Grecia, Polonia. Hombre, nunha entente desa envergadura e desa dimensión é moi difícil ao final esto sentarte cos teus socios e dicir no, mire, lo siento, pero es que yo estoy a favor de la paz. Bueno, usted está a favor da paz, pero vamos a ver cal é a súa, máis alá deso, cal é a súa posición. Eu estou contra a guerra. Bueno, pero máis alá deso, cal é a súa posición? Que facemos? Si mañán atacan, volven a atacar Creta, que é un país da Unión Europea, que facemos? Claro, porque ademais Para rematar xa, Miguel Ángel. No, digo porque a cuestión é o que di Roberto, cualquier que nos introduzcamos nun paraguas nuclear deste estilo ou unha cousa así, é un pica un tema que é moi sensible para os socios de esquerda, porque os socios de esquerda outra cosa non toman en serio, pero eso sí que toman en serio. ao mellor outras cosas ceden, pero nesto non. Entonces, seguramente é un punto de ruptura porque senón as súas bases tamén os comen a eles. Porque a base da esquerda, digamos, do PSOE é moi antimilitarista, moi anti, digamos, antiglobalista, globalista en sentido deste tipo de cosas, sionismo, cosas así, entonces non lle gustan estas cosas. É por aí é un punto de ruptura, nada máis porque senón quedan sin, literalmente sin electorado.